Vale, pois cando queiras. Vale. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Grazas por asistir a esta rolda de prensa e tamén grazas aos que seguides a rolda de prensa por streaming. Hoxe veño a presentar dúas cuestións que o Grupo Municipal de Compostela Aberta levaremos ao próximo pleno. Estas dúas cuestións teñen as dúas contido de políticas de educación. Unha, como sabedes, é o noso apoio a AMPA do Lamas de Abade, a súa postura de non trasladar os alumnos de secundaria a outros centros educativos da cidade. Dende Compostela Aberta, como lle trasladamos fai aproximadamente 10 días a AMPA nunha reunión que tivemos con eles, presentaremos no pleno da próxima semana unha moción de apoio ás súas demandas. Consideramos inaceptable a proposta da Xunta de Galicia de querer trasladar o alumnado de secundario do centro pois a outros centros da cidade, nomeadamente o Instituto do SAR, provocando un incremento importante dos ratios neste instituto, provocando, por tanto, unha perda da calidade educativa do alumnado. Sabemos, ademais, que hoxe a AMPA do Lamas de Abade ten unha reunión co alcalde. Esperamos que o alcalde cambie a súa postura e apoie esta demanda da AMPA e que evite, por tanto, que a nosa cidade teña un centro de ensino secundario menos. Fai moitos anos que en Santiago non se construye ningún centro de ensino secundario e o que non se pode aceptar é que se eliminen, e que os centros de ensino sexan cada vez menos e que o alumnado estea pois masificado en outros centros, non? Como decía antes, o noso completo apoio ás demandas da AMPA do IES de Lamas de Abade e pedímoslle ao Goberno Municipal e á Xunta de Galicia que paralice os seus plans de traslado para un outro instituto e que planteen unha nova construción, como pide a AMPA, unha nova construción dun novo centro de secundaria na mesma zona onde se atopa agora mesmo o Instituto do Lamas de Abade. Creemos que en Santiago hai que facer unha aposta por unhas políticas educativas de calidade, que dende as competencias que ten o Goberno Municipal debense velar para que se manteñan eses equilibrios, que o mapa educativo da cidade pois sexa un mapa acordo ás necesidades educativas, que sexa un mapa no que os centros de ensino secundarios están, centros de ensino secundarios e centros en xeral están na proximidade da veciñanza e do conxunto da cidadanía. Non se entende trasladar un centro de ensino con todo o que eso conleva en temas de transporte, en temas de desarraigo social da veciñanza, non? Estamos a falar dunha zona, además da Lamas de Abade, unha zona que nos últimos anos está en crecemento poboacional e que onde hai tamén un incremento significativo tanto de veciñanza como de crianzas en idade escolar, non? A proposta, ademais, que se fai desde a Consellería pois é unha proposta que leva, como comentaba antes, a un centro xa de por sí saturado, un centro con uns espazos pequenos, que se fai en plena pandemia da COVID, cando precisamente máis necesario é os espazos amplios e a reducción dos ratios, non? Non podía ser unha proposta nun tempo menos acaído, pero aínda que fose, noutro momento consideramos que non é de recibo pois eliminar centros de ensino secundario na nosa cidade. Por iso, apoiamos as demandas da AMPA da Lamas de Abade, que xa non é só, como sabedes, unha demanda da AMPA, senón que é unha demanda conxunta de moitos colectivos da cidade, da AMPA tamén, do Instituto do SAR, de diferentes asociacións veciñais e diferentes asociacións sen ánimo de lucro. Creemos que a saturación de espazos nos centros educativos o único que provoca é unha merma da calidade educativa, que ademais neste caso imposibilita a unha parte importante do alumnado a posibilidade de acceder camiñando ao seu centro de ensino público, algo que debería ser o ideal para todo a veciñanza,
que neste caso, ademais, é un ataque á poboación do rural, porque este centro de ensino, Lamas de Abade, é utilizado por unha importante poboación do rural, e que isto, pois, non é aceptable, non? A nosa moción que levaremos ao pleno non é só unha moción para instar a Xunta de Galicia a que recapacite e paralice este traslado que quere facer xa para o ano que ven, senón tamén é unha moción instando o Goberno municipal a que propoña e tome cartas no asunto, non? Hai outras alternativas, hai a posibilidade de facer un novo centro educativo de ensino no mesmo localización onde está actualmente a Lamas de Abade. Hai un terreo que é municipal, que se pode utilizar para ampliar este centro de ensino e que os alumnos de secundaria non se teñan que trasladar. Esta parcela municipal é unha parcela colindante ás actuais instalacións e que só tería que facerse unha modificación no plan urbanístico no PESON para poñela como dotacional e poderse dedicar a educación e poder construir aí a Xunta de Galicia un novo centro de ensino. Por lo tanto, simplemente trasladar o noso apoio á AMPA do Lamas de Abade, trasladar tamén o noso total rexeitamento á Xunta de Galicia para realizar este traslado a outros centros educativos da cidade e esperar que o alcalde se poña de lado da veciñanza da nosa cidade, dos alumnos do Lamas de Abade e que se rexeite esta proposta da Xunta de Galicia de eliminar un novo centro de ensino secundario en Santiago. A outra cuestión que quería falar de temas de educación é unha cuestión vinculada á ludoteca de Fontiñas, á ludoteca de María Miramontes, que, como sabedes, está fechada dende todo o mandato actual, dende todo o mandato socialista. A ludoteca de Fontiñas foi aberta no anterior goberno, despois de 12 anos cerrada, 12 anos despois da súa construción. Foi aberta no seu momento mentre se licitaba o concurso de servizos para a ludoteca, foi aberta cunha programación transitoria, unha programación que mantiña pois ciclos infantís, tardes xogantinas, propostas de conciliación. A día de hoxe, pois, a ludoteca continúa fechada, lamentablemente, e resulta pois bastante incomprensible que non se teña concluído o procedimento de licitación que se iniciou no seu momento, non? Como recordades, o actual goberno iniciou unha licitación en novembro de 2019. Esta licitación tivo que ser pois corrixida por erros nos pregos en xaneiro de 2020, fai máis dun ano. Despois pois foi paralizada polo estado de alarma e volta outra vez a retomarse en xuño do 2020. Non temos ningunha noticia, ningún avance dende esta data, dende xuño do 2020. Sabemos estas cuestións porque son cuestións públicas que aparecen no portal na plataforma de contratación pública do Estado. Nunha pregunta realizada á concelleira anterior, a anterior responsable de Educación, Noa Díaz, no mes de setembro, dixo que a súa apertura, que a apertura da ludoteca de Fontiñas sería inminente. E a día de hoxe, pois non está nin adxudicado o contrato, nin hai avances neste aspecto, non? Que ademais para Compostela Aberta, pois é moi preocupante que a día de hoxe, nunha situación de pandemia, nunha situación onde é máis necesario que nunca as políticas de conciliación, pois non as avances para dotar de contido un centro que está precisamente pensado para outorgar oportunidades de conciliación laboral e de atención á infancia. Por lo tanto, no próximo pleno preguntaremos que plans ten o Goberno municipal para abrir esta ludoteca, cando pensa pois adxudicar o servizo e cando poderá a veciñanza pois disfrutar deste centro que en diferentes reunións con diferentes colectivos nos preguntaron e se mostraron interesados en utilizar o centro. Máis nada. Alguna pregunta?
Nada. Sí. ¿Cómo? Ah, están escribiendo. Sí que houve contactos co goberno municipal, tivemos algún contacto onde nos pasaron documentación parcial, non completa do proxecto de orzamentos 2021. De feito, estamos pendentes a que nos pasen a documentación que falta. E tamén estamos pendentes, porque así o solicitamos, de ter reunións bilaterais en determinadas áreas, nomeadamente unha delas en políticas sociais, porque expresamos pois o noso interese en coñecer en profundidade pois as políticas e as propostas que había para o ano 2021 en políticas sociais, non? Como sabedes, Compostela Aberta a principios de ano fixo unha proposta para orzamentos, considerando que o orzamento de 2021 ten que ser un orzamento claramente social, un orzamento que polo menos o 10% do global do orzamento se dedique a políticas sociais. Así o trasladamos na reunión que mantivemos co goberno municipal e estamos pendentes de coñecer cales van a ser esas políticas sociais que propoñen para o 2021, pendentes desa reunión bilateral, non? O que podemos ver ata o momento coa documentación parcial que nos enviaron é que o goberno non alcanzaría ese 10% en políticas sociais, pero gustaríanos coñecer con detalle pois esas propostas. E de momento pois estamos á espera de que o goberno nos dea máis información e tamén desas reunións. Bueno. Pois nada, que teñades... Oi? Eu espero, non teño presa. Espero que non teño presa, non... Vale.